Carlas pasou de non ter compañeiro a ter dous nunhas poucas horas. A bofé que desexará entenderse cos seus dous pinches algo millor do que o fai a cuadrilla de albanelaría. Pois nada, o Litos díxome que pintábamos a mitad cada un. Como non, a min tocoume a parte de arriba. Hola, boas. Hola, que tal? Como imos? Hola, Matías, Carlos, que tal? Hola, ti eres? Eu son Joelo, que che escribín para facer todo isto. Ai, vale. E que tal? Que Pois tal? ben, Como aquí. ves todo? Ben, vai bastante avanzada a cousa. Sí, bueno, parece que vai collendo forma. Xa vin aí que a mesa está lista, unha mesa para familia grande, esa podedes vir moitos Sí, comer. porque somos moitos. Cando nos juntamos somos moitos. Bueno, a traballar viñeron menos, pero me imagino que para o churrasco non Sí, faltará aí xente. nunca falta naide. Aí, moi ben. E nada, saben que fixeches os marcos tamén, Carlos? Fixemos os marcos, estou aquí batallando aquí ca columna esta, a ver se entraba ben, queda integrada. Tremenda columna que fixo aí Carles. Bueno, ben, falta decoración, poñer todo un poquinho bonito. Teño que ir ver como quedou atrás, bueno, e o lateral. Litos e Adrián que están ali. Ando vendo aquí. Pois nada, mañán últimos detalles e entregar. Bueno, a ver, Adolfo creo que pensa que ainda mañán lle imos facer a soleira. Entón, Bueno, sigue falando da Sigue soleira. ca soleira, sí. Día e noite. Sí. El ca soleira. E o Litos cos osos, marcho de aquí, vamos, run, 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 run. Vou a ver que fan eles ali, vale, graciñas, chao. Hola. No, Hola, Rosa. Que? Un traballando e o outro mirando. Chegou Rosa e xusto pillou ali sentado. estou esperando que acabe coa máquina, que dixemos a mitad ele e a mitad eu. Bueno, home, pero mentras un taca a máquina, outro tamén pode estar un pouco co rodillo, non? Que ganas de traballar sin querer. Pa que vou coller o rodillo, volver a manchar o rodillo, esforzarme en traballar, se logo collo a pistola e pinto en 2 minutos. Hai unha máquina que sirve para pintar e vou poñer a pintar co rodillo. De verdade, Litos, que mira, que moitas veces tens razón, macho, para que A maioría. outras pérdela toda, Coller unha brocha e poñerme a recortar, que vou recortar. Xa nos recortan bastante aquí, traendo poucos traballadores. E logo non ves ben esta parede ou que? Mira o que Litos, busquei. como vou ver ben se está sin acabar, e un está traballando, e o outro está aí sentado, que se te ve Adolfo, que xa sabedes que Adolfo quere que lle fagamos a soleira. Vemos aquí paraos e vai dicir, estes rapaces non me queren facer a soleira. E voulle ter que dar a razón, e non quero. Tampouco podemos acabar moi rápido, que senón o Adolfo logo nos encasqueta a soleira. Como vai a parte de atrás? Aí atrás está prácticamente todo listo. Queda ali Carlos que lle poña os recercaos ao portal e polo resto está todo. Bueno, pois agora que vai todo ben, home, non vos confiedes, non imos quedar mal agora, que só quede esta fachada. Adolfo está contento co traballo, penso, e que agora veña aquí, te ves aí tirado, pasando de todo, cando el quer unha soleira, e que ves a que imos a modo porque nos dá a gana, pois non nos fai quedar ben. E ao final Rosa cabreouse. Xa lle dixo a Litos, levanta o cu e ponte a traballar. Pero tú non te preocupes, que nós, mañán, temos aínda casi todo o día para poñer plantas, que é o único que queda. No, Litos, o único que queda non será o único que queda para ti, porque estás aí sentadiño moi cómodo e velo desde aí. Pero queda toda esta parede, que toda a casa ten 2 mans de pintura que lles dou Matías, e vos ides pola primeira sin acabar. Ademais, que fostes vos, que na quixestes facer. Así que agora, 2 mans de pintura e que quede perfecta. E ti, Litos, levantando o cu. E Rosa marchou boreando por aí, pola parte de abaixo. Marchou media cabreada. Ai, hola! Non te vía. Vaya, que paro isto. E logo a Rosa para facer a acera. E xa me marchaba. Por eso che quería falar, porque como vamos tan ben, podemos aproveitar para facer a acera. Tuve na que chamar para dicir a ver que pasaba ca acera. Ir ben, Vamos. para nós significa que mañán chegamos a presentar a obra con certa tranquilidade, pero aínda queda moito. Entón, dime ti, cando Adrián e Lito se poden poñer a facer masa para unha soleira. Preparei todo, allanei todo ben, para que botaran a cera. Ora xa cousa dela. Mira, ademais, mira que horas son agora. Agora non é hora nin de encargar formigón para mañán, hai que traer un emparrillado, hai que traer algo. Tampouco non che imos facer de calquera maneira. Non dá, Adolfo, non dá. Eu tampouco non son tan exigente, Eu con que me botes unha de un metriño de ancho desde ali hasta... bueno, esta voltiña. Esa voltiña. Bueno, pois vas Sí. querer a volta dali tamén. Pero é igual, non me dá nin para encargar o material para mañán. Creo que xa non a vai facer. Terémola que facer nós.
o máis probable. Aunque sea con este material que tes aquí. Non dá, non me insistas, porque ti sabes perfectamente, además, que non dá. Sábelo. Entón, mira, estás contento co resto? O resto sí, pero quedaba máis contento se se fixera Pero. Pois, Sempre hai un pero. Sempre hai un pero en todo na vida. Pois neste caso, o teu pero é a soleira. E a soleira non se vai facer. Sinto moito. Vaya, Vémonos hombre, vai. mañán na entrega a ver se che gusta o resto todo, vale? Vale. E No, aproveita a máquina que mañán marcha, No, aproveita as horas. Veña, ata logo. Vale, hasta logo. As máquinas, máis ou menos grandes, gustanlle a todo o mundo. A él gustalle moito o chollo fácil, andar ca pistoliña de pintar, ca de salpicar, cousa fácil. E cando acabou o chollo, decidiu marchar. Meu, vámonos. Vamos onde? Vámonos que se vai facer de noite, estás facendo de noite e eu non me mola estar aquí cerca do bosque. Hai que lavar a máquina da pintura, o vimos E deixar... lavar a máquina, vámonos só. Quita a zumbao. E veu, viña, vamos, que hai que marchar. Marchar a donde? Bueno, eu marcho, Quedas aquí solo. Pois marcha, eu vou lavar a máquina a min que me dixo. Bueno, pois quedas aquí solo. Eu non sei que carallo de medo que ten a noite, nin as historias de... Carpinteiros, vámonos, vámonos. Vámonos. Con esas prisas, estamos rematando Porque aquí. está facendo de noite. Non ves que non queda nada aquí? Pero non pasa nada. Non pasa nada hasta que pase. Que chegou Litos todo apurado, que tiñamos que marchar, que tiñamos que marchar. Pero estamos acabando. Bueno, pois se queréis quedar, eu voume, Pero, Eu non espero por vos. espera 2 minutos No, que no, eu rematamos vou. aquí. Que non, se non están nin os da casa aquí. Non o veis? Non o veis cos ollos? Que pasa? Eu voume. Facei o que queirais. Metius ali na furgoneta, e fechou, e ali tú. Este rapaz non é normal. A verdade é que cando marchamos, os Litos xa estaba dentro do coche. Tiña as portas pechadas, co motor encendido. Non sei, estaba escapando de algo. Poderíase pensar que escapaba do chollo.